Claro, porque ti estás facendo acostumbrando unha cousa tan básica como comer ou como asearse, que toda a vida o fixeches, e ti manejabaste ti, e ti era a túa intimidade, a veces non a queres mostrar, porque a veces é duro tamén, non? Pois iso a veces a eles costalle moito desprenderse dese perjuicio, para que ti lle axudes. Non todo o mundo, pero bueno, esos son os primeiros contactos. Despois, a verdad que enseguida tampouco hai tanta, quero dicir, enseguida os primeiros contactos sí, pero despois eles adáctanse tamén, sempre ti que lle mostres, claro, a cuidadora tamén ten que saber facer as cousas. É dicir, que en maior ou menor grado sí que conservamos esa adaptabilidade Sí, hasta o sí, final. non todo o Porque mundo, pero sí. non queda máis Non, remedio que adaptarnos, claro. claro, canto mellor sea a adaptación, mellor vai ser todo, pa cuidadora, máis pa o usuario.